Trabajo, bravo. Bravo ti. Vou escribir un poema de amor, dígolle, sentado á mesa, un folio en branco, e ela, tras de min, as súas mans polo meu pelo, un bico lene no pescozo. Un poema de amor. Repítolle, ceibando un sorriso. Bicámonos, os brazos polo peito, achega a súa cara á miña e... Si, un poema de amor. Concéntrome. Miro a parede, ao folio, ao lapis, mordo os beizos, as uñas, o lapis, pecho os ollos, ela segue tras de min, a súa man no meu peito, os seus peitos aproximándose non cansan. Sinto a súa lingua na miña orella esquerda. As súas uñas arrañándome o peito e un calafrío molesto. Non podo concentrarme. Ela non me solta, non me deixa escribir, e agora a orella dereita. Collo aire, Afástome. Que? Que? Sorrí. Veña, para xa. Susurro. Déixame escribir un poema de amor. Repite. Vale, mais bótate a un lado. Como? Que te botes a un lado. Xa, que me deixes só, que quero escribir, que vaias dar unha volta, que estás moi pesadiña.